Estamos hoxe aquí neste Festival Pata a Pata para celebrar o noso 36 concurso monográfico da raza can de palleiro. É un can con moitas aptitudes tanto para o traballo como para a garda da casa, como para ser un animal dócil e fiel ao noso lado. Ensinarlle ao mundo que temos unha raza autóctona que estamos traballando para sacala adiante e para animar a todos os galegos e galegas que teñan un can de palleiro na súa casa. O can de palleiro é un animal noble, un animal rústico, forte, machos en torno aos 38-39 kilos, nas femias falamos de 32-33 kilos máis ou menos, e son animais que co paso dos anos foron evolucionando e foron adaptándose ao noso territorio, á nosa fala, á nosa orografía. É moi importante para a raza que vos animedes todas e todas vos a participar tanto nos concursos como nas palestras que organizamos, como simplemente vir a vernos e co voso boca a boca deades voz a unha raza que no seu día estivo un pouco esquecida, pero que pouco a pouco volve ser a raza de todos os galegos e galegas.